Os concellos galegos pagan máis de 500 millóns de euros en competencias impropias e gastos que non lles corresponden, como é o servizo de atención no fogar. A FEGAM denuncia o enfado dos concellos polas multas que lles chegan dende a Xunta por non prestar esa axuda aos dependentes cando din é a propia administración quen non lles paga. Prestar o servizo da axuda no fogar a dependentes está asfixiando as arcas dos concellos. O servizo é xestionado polos municipios, pero o financiamento corresponde á Xunta no 50% e o Estado noutro 50%. Se o custo dunha hora está en 24 euros, están recibindo só 12 entre as dúas administracións. O quen está poñendo o resto, porque a aportación dos usuarios é mínima. Quen está poñéndome o resto? Pois os concellos galegos, dos seus propios orzamentos. Eso, cada carto que se saca de competencias que non corresponden, evidentemente, ten que sair de algún lado e son cousas que vamos a ter que deixar de facer. E se algúns concellos teñen problemas co gasto corrente, agora comezaron a chegar multas da propia Xunta por non prestar o servizo. Dende logo cabreo por parte dos concellos que reciben un expediente sancionador por non poder prestar ou non prestar horas de servicio de axuda no fogar. Segundo a resposta, quen a administración que levanta esos expedientes? A Consellería de Política Social. Pero ademais pagan a gratuidade das escolas infantís. O 30% das unidades de drogodependentes elevan 15 anos co sistema de financiamento conxelado. Na mentras a actitude das administracións é acalada por resposta. Este 2025, xa vos avanzo, que se non conseguimos avances como foi no ano 2024, dende logo esta federación non se vai a quedar calada. Encargaron un informe á Universidade de Santiago para actualizar o financiamento, porque aseguran que están pagando máis de 500 millóns de euros en competencias impropias.